O asentamento mineiro Castrexo da Croa posúe forma circular e unha superficie ao redor de 15.000 metros cadrados. É de época romana e servía de vivenda aos mineiros que traballaban nas abundantes minas de ouro romanas que hai na súa contorna en todo o val do río Tea. Nas imaxes de foto aérea non se distingue, pero si nos modelos dixitais de terreo pódese apreciar a morfoloxía plana e circular do castro, rodeada polo foso e os restos da minaría. O ouro orixinouse en diques de cuarzo situados máis lonxe, que se erosionaron e depositaron nas areas do río Tea. A mina identifícase como unha serie de pequenos vales de poucos metros de profundidade perpendiculares ao río e paralelos entre sí. Os mineiros desviaban auga do propio río ou dos seus afluentes e mediante unha rede de canles facían que esta auga erosionase as areas depositadas durante millóns de anos polo río Tea.